Van alá máis de 7 meses e o Executivo pobrense aínda non ten presentado ningunha proposta dos orzamentos municipais para o presente ano, traballando co documento orzamentario prorrogado do ano anterior. Para o Bloque Nacionalista Galego esta situación ven a demostrar unha vez máis a falla de xestión do goberno municipal, impedindo ademais o traballo fiscalizador por parte dos grupos da oposición. Os partidos da oposición non podemos fiscalizar nin controlar os gastos que se realizan no Concello e ademais estamos incapacitados de saber cales foron a cantidad ou que tipo de obras se executaron con relación aos orzamentos de 2016, porque tampouco se nos entregou a liquidación dese ano que viría cos orzamentos deste. Despois resulta que nos encontramos que a concelleira de Facenda se descabalga dicindo que hai un remanente de tesorería de máis 900.000 euros, pero no mes de maio pasado tuvouse que aprobar unha operación extrajudicial decreto que se aprobou, por certo, que a abstención do BNG por máis de 104.000 euros. Por tanto, non entendemos se os 900.000 son reales, se son antes dos 104 ou despois dos 104. Dende o BNG critican ademais que esta situación está a provocar unha certa preocupación por diferentes actuacións incluídas no capítulo de investimentos e tamén polas subvencións do ano anterior, que aínda non foron abonadas, como é o caso das axudas ás asociacións ou o transporte escolar. O BNG, a estas alturas do ano, a mediados de xullo, é preocupado precisamente porque polos investimentos, por exemplo, sabemos que melloras que tiñan que ver ca accesibilidade no casco urbano ou melloras relacionadas co PAS de 2015 non foron realizadas. Temos tamén queixas, sabemos que non se pagan a subvención ás asociacións que prácticamente cada día se dirixen a nós pedíndonos que fagamos algo para que esas subvencións se paguen ou que non se pagaron as axudas ao transporte de 2016.